Bueno, chegamos á última intervención da tarde e, bueno, desde logo, a veces a xente que traballamos na radio ou nos medios de comunicación temos a sorte de coñecer a personas especiais, personas que aportan tantísimo que, por unha parte, fácil presentalos, pero por outra, moi difícil. Personas tan completas como é o caso de Xurxo Souto, que ten un abanico de competencias tan grandes e que ten compartido con nós moitísimos saberes e moitísimas experiencias. É unha persona de radio, co cual era fácil. Fun, porque ahora xa levo tempo sen... sigue sendo. Sen achegar os micrófonos, pero bueno. Hai un pequeno acople, pero estamos buscando e xa está solucionado. Sí. Quen foi da radio é da radio pa sempre. Aí quédase no corazón. Sí, eu creo que sí. Eso é, hai esa relación, esta fascinación polo micrófono, entón... Adictivo, verdad? Claro, é dicir, sitoume aquí, síntome ben. Por que? Porque temos esa primeira experiencia, pero perdón que te interrumpín. Non, para nada, ao contrario. Pois decía, é unha persona de radio, era moi fácil ubicalo perfectamente en este ambiente. E ademais foi un cómplice perfecto, porque en canto se lle pediu colaboración aquí, dixo que sí, que estaría con nos nesta primeira experiencia. Vou aproveitar antes de que ele empece a falar para lembrarnos que mañá continuamos, vamos a seguir coñecendo os podcasts que se presentan a concurso e vamos a conocer outras experiencias nas nosas emisoras locais, que é o que se está facendo en outras emisoras municipais que participan dentro desta nosa organización de MUGA, Emisoras Municipais Galegas. Vamos a poder ter un podcast, un obradoiro de elaboración de podcast da man de Pepe Cuña, que colabora con nós, pois, non só en ese aspecto, sino tamén moderará outra das mesas, nas que vamos a ter a posibilidade de coñecer outras tipoloxías de podcast que se están facendo. Vamos a coñecer que se anda facendo por aí. Teremos un podcast en directo, que será Somos Vellenials, que van a estar con nós aquí compartindo unhas cuantas risas, seguramente. Unha actuación musical e logo ese fallo, por fin coñeceredes quenes son os podcast premiados nas distintas categorías que nos inventamos este ano. Bueno, xa dito isto, agradecerlle a Xurxo que nos acompañe e dou paso xa a súa charla, chamase O heredeiro en Galiza, sito distinto, e un aplauso para que empece con ánimo. Moitas grazas. Moitas grazas, sí, é unha felicidade estar con vos neste festival de podcast, estar en Maniños, e estar, porque dixeches que sí, que aceptei a primeira, pero apuntei mal, e apuntei que iba a estar a semana que ven. E menos mal que o gran produtor pide un aplauso para él, Enrique, mandou unha mensaxe de lembranza, e pode estar aquí, pois, facendo o que máis che me gusta, compartir historias. Esa cuestión de vivimos nun mundo realmente bonito, fecundo, diverso, pero non o coñecemos. Hai unha máxima que di que o único xeito de ser cosmopolita é de ser cidadán do mundo, que é o que todos debemos tentar, penso, é principiar por coñecer o mundo que tes diante do teu fociño. Os medios de comunicación establecidos contan unha parte da realidade, pero son unha parte, e deixan sombras, ás veces dunha forma moi interesada, para logo condicionarnos. Fago un inciso, porque hoxe é unha felicidade adolescente, porque está a miña profesora de hogar, Marisa, un aplauso para ela, Marisa de Redes. De Redes. Inda que levas tempo sendo sádica, non, Marisa? Levas un tempo sendo sádica, desada, non? De Sada ou de Fontán. Claro, Marisa dábanos clase no Instituto en Zaleta de hogar. E sabedes, nesa división sexista, clasista, sexista, sí, por tanto tamén clasista, naqueles tempos había o estudabas, eu xa vou facer 50, teño 59 anos, vou facer 60, ou estudabas hogar ou diseño. Os rapaces teníamos que estudiar diseño e os rapaces tenían que estudiar hogar. Esa era a cuestión. Pero, bueno, como hogar teóricamente era máis fácil, sobre todo porque o daba a Marisa, íamos todos para hogar. E claro, Marisa sí que enchía de contido esa materia, porque non sei moi ben como era o programa, o que se pretendía, pero ti nos falábanos da vida.
falamos do encontro coa realidade, do respeto a outras persoas, de autoestima, lembro perfectamente, que importante, non? A autoestima, sobre todo cando és un adolescente. Istis é auto, coñécete a ti mesmo, que o lema que campa no santuario de Delfos. Pois iso, ese auto, coñécete a ti mesmo, recibímolo da man e do talento e do sorriso dunha de redes, de Marisa. Un aplauso, por favor, tamén, sigo aí. Entón, claro, el heredero, sí, porque vou falar dunha persoa maravillosa que coñecín, pois grazas tamén a Radio Fene, que vivía en Bouzas Redondas, é sitio distinto, porque tiven a sorte tamén de traballar nun programa que tíamos a conciencia de que ia ser unha referencia, e que o paso dos anos sí que o foi. Galicia é sitio distinto, de Antón Reixa. Naquela televisión galega, agora os medios públicos levan anos vivindo un tempo de decadencia, de tristura. O que tiña que ser o referente de creatividade no noso país pode ser todo menos referente de creatividade. Pois non, vivíamos unha época de apoteose, da diversidade, da imaginación. Antón Reixa recibe ese mandato e crea un espazo, foron 13 episodios, pero para min duraron como 3 anos, onde perdón, a catarreira, onde o argumento central era a modernidade. A modernidade na realización, na iluminación. Non era normal que unha televisión, entre aspas, autonómica, tivese esa calidade formal, pero perdón, que era o máis moderno, que era o máis revolucionario, a propia cultura popular galega. Porque ata ese momento non aparecía nos medios de comunicación, ou aparecía dunha forma de caricatura. Recordo, por exemplo, un momento máxico. As entrevistas facíanse en autos de choque. Xa era todo creatividade. O público estaba comendo churrasco. Ben, pois, claro, aquí imaginadevos, non? Unha iluminación contemporánea magnífica, o público comendo churrasco, un ambiente parabélico, Antón Reixa entraba nun auto de choque que lle facía Seijo, que era un supoño que será un mecánico de Caldas de Reis, e entrevistou en Cadanseu auto de choque, por un lado, a Yosundur, de Senegal, o máis grande, o mestre da música africana. Hoxe en día sería imposible entrevistar a Yosundur, porque digamos que están outras élites. E en paralelo estaba o Cazote de Fonfría, que era un velliño de aí da Fonsagrada, o Cazote, que facía arpas de bocas, trompas. Entón era maravilloso, e tratabas co mesmo respeto e coa mesma intensidade, e as emocións coa cultura africana emerxente que estábamos recibindo da man e do talento de Yosundur, pois eran as mesmas emocións que recibíamos deste sabio popular que era o Cazote de Fonfría. Si tal reservo as referencias a este programa máis cara ao final. A realidade. Eu tive unha sorte de estar aquí. Sí, aquí no Pote, en Doniños, porque tiña un grupo musical, os Tres Trebóns, pero a maior parte das persoas que viven en Coruña, e mesmo que viven en Ferrol, ao mellor nunca viñeron aquí. Non, e non saben que existe esta sociedade que ten o alento do cooperativo. Ese é un mundo que vende moi atrás facer as cousas xuntas para cambiar o mundo e crear espazos para a cultura. Eso é lindísimo. O símbolo máximo desa realidade que temos diante do fuciño, pero que non somos quen de ver, e que ninguén nos conta, eu como coruñento, porque son da Coruña, neno, é a Torre de Hércules. Todas as que estamos aquí subimos unha vez ao alto da Torre de Hércules, verdade? No. Ti non subiches? Bueno, hai aquí unha heroína, pero fala a Xiña. Ti tampouco? Ben, pero, en todo caso, dende na zona da Torre de Hércules, que é unha referencia para a cidade, ou fuches visitar a zona, seguro, dende o alto vemos, que vemos? Mar. É maravilloso. Por un lado, as Sisargas, e por outro lado, o Cabo Prior, ou Prioiro, como debía ser, quizá non, denominado con máis intensidade. Os terrícolas vemos mar, pero o mariñeiro está vendo os carpanchos, os abarracidos, as tousas de leste, as tousas de Vendaval, o mar da Cota. Cada anaco de mar ten nome. Porque nós, que vivimos nesa cidade, e nós que vivimos nesta bisbarra común, non sabemos nada diso, porque o mar non existe na nosa educación. Hai un problema aí. Eso o mariñeiro, pero o percebeiro, dende o alto da torre, dende a zona do Cludomar, está vendo o gancho, o grelle, os macallás, a longuiña, o redondo, a praia de Area de Concha, o coído, o morro baixo, todo iso está na torre. O ollo, a perdiz, o xogadoiro,
o altar, o gueibouteiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar, o xenrei, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. Iba a vetar na mesa, pero non podo vetar porque estamos nun programa de radio, entón habería disonancias. É dicir, todo ese coñecemento está aí diante de nós e ninguén nos lo explica. O como dicía Luisa Villalta, a Coruña, cidade tatuada na pétrea pel do mar. O mesmo podría dicir de Ferrol. Estamos orgullosos da nosa cidade e négasenos algo tan evidente como os nomes, a eufonía dos nomes das cousas. E falamos da Torre de Hércules, que é un monumento da humanidade, onde todo está codificado, onde a sinalética é precisa e perfecta. E hai ato sobre todo menos a canción dos nomes das cousas. Por qué? Chan, chan. Hai unha disonancia na nosa realidade. Estamos no centro. Como dixo Stefan Morlin, cando lle preguntaron, sabedes, o famoso estudoso sueco que vou estudar as embarcacións tradicionais, coñeceu na Illa de Ons a Josefa, e xa ficou aquí para sempre. Entón preguntáronlle, por que vai vostede dende Suecia, dende tan lonxe, vivir aquí ao fin da terra? E ele dixo, un momentiño, Galiza non é o fin da terra, Galiza é o centro do mar. Pero na nosa educación o mar non existe. Mira para Marisa, que foi moitos anos profesora. Hai un problema para entendérmonos quen somos nos mesmos, se se nos nega. Por qué? Quizá porque estamos nun estado, estamos en o Estado español, estamos en España, que ten a capital máis lonxe do mar de toda Europa. Fixadevos ben, ata Austria, que é un estado interior, está máis perto, Viena, está máis perto do mar que Madrid. Entón hai unha disonancia e unha falta de educación que xustifica moitas cousas. Vou un detalle concreto. O marisco das rías galegas non é que sexa bon, é que é o mellor do mundo. En lugar de fomentar o traballo no mar, das mariscadoras, eso queda como un traballo marginal. E ti dirásme, home, claro, pero ti falas moito, pero a ver quen te ve a ti na ribeira, aí co Raño, Mollado e Colombo. Si, efectivamente, un traballo moi complicado, pero tamén un traballo moi complicado e duro ser teleoperadora. E teño experiencia, por exemplo, unha gran poeta que é Teresa Ramiro, que ela elixiu ser mariscadora por conciliación familiar. Ten unha filla autista, entón, gracias a iso, daba a liberdade de ser dona do seu propio traballo e de estar en contacto con a natureza. En vez de ponderarse este tipo de traballos, ocúltasenos. E vemos como anacos de ría están sendo vendidos ás conserveiras, a multinacionais norueguesas ou chinesas, para que veñen facer aquí xusto o que non se dice facer nos seus países. E a nos que nos chega do mar? Chéganos a catástrofe, o desastre. Está todo o océano. Está o vento, está o mar maior, polo tanto, é normal que acontezan feitos extraordinarios. Ese é o realismo máxico. Vou contar, hai alguén de Muxía? Sempre hai alguén de Muxía. Non hai ninguén de Muxía aquí? Bueno, pero quen estuvo en Muxía? Ninguén foi a Muxía? Ah, bueno. Pois en Muxía coñecín a Faluco, un sabio muxián, que estaba todo o día xogando ao tute no bar Quijote. E un día dixo, no medio da partida, dixo, marcho. E logo, marcho, porque vou traballar a Brasil. Tío falou que marches a Brasil. Dixo, si, vou traballar a Brasil. Entón había moita expectación, el marchaba por uns días ou por uns anos, foi unha despedida épica. Quen se sabe, cando cruces o mar se vas volver, o mellor había traballos para todos. Adeus, tío Faluco, adeus, adeus. Marchou a Brasil e os 2 días xa estaba no bar Quijote xogando ao tute. Arrastro. Entón dixeronlle, pero ti, tío Faluco, non marchaches ao Brasil? E dixo, si marchen, como falan ali, si marchen, pero chamoume a muller pola radio costera. Tens que volver, tío Faluco. Desde que ti marchaches pasou unha desgracia na casa. Desde que ti marchaches deixou de falar o gato. Eu cando tal escoitén, falén co capitán, chamamos polo helicóptero, collín o helicóptero, entrín pola casa, e conforme entro pola casa, xa me dixo o gato, que viva o tío Faluco e que viva a Virxen da Barca. Isto é realismo máxico. Que máis dá se foi certo ou non?
É a maravilla das historias que están na nosa cultura popular e que sentimos cercanas. Estou contando isto, sei que acaba de acordarse vos algunha historia de vosos avós, de un conto parecido. Por favor, contadme o final que me interesa. O que pasa que nós, o que vivimos no noso día a día, na nosa xeración, é precisamente por falta de coñecimento, por falta de cultura, por falta de estrutura social, non é realismo máxico, é punquismo máxico. Sí. Coruña, Ferrol igual, pero falo da Coruña en concreto. Na Coruña, bueno, Coruña é preciosa. Veña, superemos aí os vellos antagonismos e digamos, non? Veña, decide preciosa. Preciosa. Pero sí, preciosa, enchendo a boca. Preciosa. A Coruña é preciosa. Pero que é o precioso, non, sí, gorentoso. Non, é que é preciosa, non, é que é maravilloso. As galerías, os barcos de baixura que estaban ali, a lancha que marchaba cara a Coruxeira. Vamos a facer o coro. Veña, de esa canción que sabemos todas, e logo hai matices, e de unha frase vos repetide, se me permite esta fonía. 1, 2, 3, 3. A ver se me permite. 1, 2, 3. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol e vos. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol. E ao pasar pola Marola sucedeu no lo piore. E ao pasar pola Marola sucedeu nos o piore. Es comenzaron las tripas a brincar e como as cabras. Non sabías? Sabe todo o mundo. O tío, ven un momento, vómito, pero non é vómito gratuito. É vómito necesario para contar o que pasou. O tío Xan vomitoulle a unha vella pola cara, vai. O tío Xan vomitoulle a unha vella pola cara. Esas palmas imprescindibles por rock and roll. Chamoulle porco. Chamoulle porco. Mil alcumes en castellano. Ese non chega. Pronto vapore, imos directos ao cajarrón. Hai versións para a mesma. Chamoulle por forte, vale educado, e mil alcumes en castellano. Ese non chega, pronto vapore, imos directos ao cajarrón. Un aplauso para este coro de maniños. Esta é música popular da Coruña de Ferrol, a lancha que ia de Coruña a Coruxeiras. De Coruxeiras tamén temos unha canción. Sí, porque fomos ás festas da Parrocheira. Sabedes que a Virxen de Ferrol Vello, a Virxen do Socorro é a Virxen da Parrocheira, a Virxen das vendedoras das parrochas. Contaba a miña nai que de pequeniña pola rúa... Aí está. Contaba a miña nai que pola rúa de pequeniña escuitaba os pregóns. Xa falamos disto tamén. Escuitábase pola rúas da Coruña, seguro que polas de Ferrol tamén. Parrochiña viviña. Veña todas. Parrochiña viviña. Ninguén se acorda destas cousas? Sí. Somos xente nova, claro. Pero neste tempo... Somos xente. Claro, neste tempo, pero sí para a miña nai, claro, que era outra xeración, acordáballe polas rúas da cidade. Como decían tamén contarme Sardiñas da Ría da Música. A ver, pois veña, dalle. Como era? Sardiñas? Pois supoño que sería Sardiñas da Ría da Música. Da Ría da Música? Sí. Por que da Ría da Música? Non sei. Non era así? Pero que bonito, a ver, repítio. Da Ría da Música. Pero por que da Ría da Música? É que marchou aquí Manolo de Ares, que decía que o seu pai pescaba non sei que chamaba o mar da música. Pero como era? A ver, ahora que é a música dese pregón, como é? Ai, pero decidio, que ben? Outro día en Estero dicíame minchas cocidas gordas. Pero a ver, como é Sardiña da Ría da Música? Como? Decido outra vez, por favor. Como é a música? Sardiñas da Ría da Música. Moi ben, e a outra que decías que veñen de veñen de onde? Wow. Estamos
teñemos que... A ver, estamos na contona radiofónica, había que gravar todos estes pregóns e convertirlos en jingles, non? Das vosas radios. Anda que van saltando! Pero sardiña da ría da música. Veña, outra vez. As parrochiñas viviñas, que iso ten unha melodía bonita. 1, 2, 3, 3... Parrochiña vivía. E logo contádeme os vosos, E dicía a miña nai tamén que neste tempo vendíanse castañas pola rúa, lóxicamente. Pero non eran as castañas asadas que se venden agora. Eran castañas cocidas. Sí ou non? É que non escoito. Os tonchos. Claro, pero lembralo, non? Cocidas nunha ola. E o pregón era precioso, por eso sigo buscando pregóns, porque cando botes o pregón nun lugar, digamos que se ilumina, e viaxamos o seu pasado recente, era ala que van fervendo, ala leva las castañas. Tuti, ala que van fervendo, ala leva las castañas. Un aplauso, Gustavo. Entonces, insisto, tengo que coller como jingle, que para nosa emisora, non? Sería moi bonito. E seguro que iban a ser máis pregóns. Bueno, eu chamolle pregón, logo explicarei por qué, pero a miña voz sempre chamaban como rogaban, como iban rogando pola rúa. Rogar no sentido de vender. Seguro que se vos ocurre algún máis. Hai un pregón que sabemos todas. Sí, sábelo, e non sabes que o sabes. E acude a condición da Coruña, pero sobre todo de Ferrol, como cidade escarranchada. Sí, cidade escarranchada, un pé aquí e outro pé en Cuba. É a tradición. Estando yo en La Habana a la prestura del sol, oí tocar las campanas del arsenal de Ferrol. Dios, pero que era así, era un sentimento. Isto contoulle Miguel de Paderna, que era criado na casa de labradores fortes, que era a casa de Manuel María. Estando yo en La Habana, a la prestura del sol, voy a tocar las campanas del arsenal de Ferrol. Todas temos referencias cubanas, dos avós. Foi moi bonito cando Manolo Bacallao, o famoso cantautor, entrou no Teatro Jofre e viña acompañado. Non quiso, era unha homenaxe, quizá algún de vos estivo ali, era unha homenaxe solemne á súa figura, pero ele non quiso salir deus ex máquina en riba do escenario, sino que quiso entrar no medio do patio de butacas. Que dicir, non son eu, somos todos. E o momento máis bonito foi cando lle dixo a súa nai que cantase. E a súa nai que cantou unha canción cubana. E o fillo intentou cantar e dixo a nai, así non és. Vale, pois hai cal é o máis famoso pregón de todos os tempos? Ímolo cantar. E sei que o sabedes. Dí así. Manís, manís, veña comigo. Manís, si te quieres por el pico divertir, tómate un cucurruchito de maní. Do sol la, si la sol, do sol la, si la sol, ay, que sabrosito y rico está. Ya no se puede pedir más. Cántale conmigo. Ay, caserita, no me dejes ir, porque si no te vas a arrepentir. Esas palmas, y va a ser muy tarde ya. Veña, ese coro, este pregón. Manís, manís, manicero se va. Manicero se va, se va, se va. Cosa bonita. Vuelvo al micro porque se me están mirando mal. Pero a ver, aquí quedó demostrado, somos un poco de artistas. ¿Qué decías, Marisa? Jaiteiro. Pero, por favor, se alguén lembra algún destes pregóns, porque é a música popular das rúas. O pregón na música cubana é todo un xénero. O máis famoso é este, o manís, o vendedor de manises polas rúas, pero tamén había un que era el yerbero, moderno. Y el yerberito llegó, vendo yerba santa, pa la garganta, vendo caisimón, pa la hinchazón. Bueno, é dicir, hai unha música popular que está
latexando que temos dereito a coñecer. Logo teño que apuntar e gravar esas citas. Pero todo isto estaba dicindo para, ainda que queda un poquinho atrás no meu discurso, para suliñar esa idea. Coruña é preciosa. Ferrol é precioso. Home, Ferrol vello, a Carlos Arpichuca aquí ia. Medre a festa parrocheira, Curuxeiras é un clamor. Medre a festa parrocheira, porque aquí naceu Ferrol. Hai que dicir, Ferrol, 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 rol, rol. Veña, pero co puño arriba, vamos. 1, 2, 3, vou subir un tono. Do, re, medre a festa parrocheira. Comigo. Curuxeiras é un clamor. Medre a festa parrocheira, porque aquí naceu Ferrol. Ferrol, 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 rol, rol. Ferrol, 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 rol, rol. Coruña, Ferrol, lugares maravillosos, preciosos. Como dicía Torrente Ballester no limiar da súa novela Filomeno, a mi pesar, esa dualidade da xente de Ferrol, das persoas de Ferrol, é da terra de Trasancos. Terra de Trasancos e da terra de Bezoucos, onde estamos. Eses nomes tan bonitos que estamos perdendo, non hai dereito. Trasancos e Bezoucos. Ferrolterra, está moi ben, aparte creou no Álvaro Paradela, aquel xornalista tan interesante que asinaba como Amaro Orzán. Non podía ser máis coruñés. Pero reivindiquemos Bezoucos, Trasancos, Ferrol, rol, rol. Veña, Bezoucos, Trasancos, Ferrol, rol, rol. Bezoucos, Trasancos, Ferrol, rol, rol. O que decía Torrente Ballester. Vivimos nas portas do misterio, do alén. Vas a cova se ves a iglesia de Santa Comba coa lancha de pedra que chegou polo mar. É o fin do mundo para os antigos, para a mitoloxía greco-latina, a Torre de Hércules, pero tamén para os mitos atlánticos, a Torre de Breogán. Aí todos sabemos que no medio do océano hai unha illa, que é a Illa do Paraíso. As Solistitiones Ínsula Magna, a illa onde o sol, que nace en Oriente, onde o sol se deita. Orfeo cantaba todos os días en Grecia para despertar o sol. Temos a versión brasileira tan bonita daquela película que sei que lembrades, Orfeo Negro, Mañá de Carnaval, non te lembras? Sí, vamos. Mañán, que bonita mañán, o mundo é unha bela canción. Orfeo cantaba en Grecia todos os días para que sexe o sol, e nós nesta fin do mundo erguemos un cántico cada tardiña para que o sol se deite no océano. Pois somos tan artistas. Entón decimos, o que decía Torrente Ballester, por unha banda, ese temperamento soñador, vivir nas portas do misterio, pero por outro lado, en Ferrol, facedes barcos, esa línea, esa precisión matemática que se expresa nos hosteleiros e ten a súa apoteose no propio barrio da Magdalena. Conclusión, soñadores, soñadoras e temperamento racional, matemático. Conclusión de Torrente Ballester, se Bach nacese hoxe, sería de Ferrol. Entón, vivimos nun mundo absolutamente precioso, maravilloso, no que pasan cousas non de realismo máxico, que tamén, pasan cousas de punquismo máxico, cousas terribles, salvaxes. Non, pois non estou de acordo. Nos últimos anos pasaron cousas terribles, non estou de acordo, tampouco fui para tanto, non? Si ou non? A ver, depende do que. A ver, bueno, foron simplemente inclusións da natureza, ou danos contra a natureza. Collamos un coruñés calquera, por exemplo eu, Xurxo Souto, 59 anos, que ao tiña 10 anos ia pasando pola rúa, porque claro, no resto do planeta Terra, cando alguén quere ver efectos especiais, vai ao cine ou vai a internet. A inteligencia artificial, ve cousas extrañísimas. Nós non, nós sumámonos a verdad. Tiña 10 anos, paseaba pola rúa e dixo, que curioso, está chovendo do ceo, chuvia ne. Que curioso. É un efecto especial interesante. De que estou falando, sabe, Mariso? O petroleiro Uquio entrou con María Baixa, estaba besando a marea, tropezou con unhas pedras que non aparecían nas cartas, pedían nome, as papaboutadas no monte das Sacenques, entrou, trabuñou un pouco, pero mandaron-nos aí,
e se estaba vencendo a marea, pois espetouse redondo e incendiouse, e aquela vez vimos caer o roceo. Pingas de chuvia negra. Pregúntale a calquer coruñés, onde estabas ti o día de Urquiola? Pensábamos que xa non podíamos ver nada máis extraordinario, e o capitán Estravidis colleu mal a curva da torre e espetou o mar Exeo o Aegean Sea contra unhas pedras da torre que se chaman os coitelos. Esa vez vimos arder o mar. Claro, desde o punto de vista da física é moi fácil explicar por que ardía o mar, porque unha sustancia de aceite, oleosinóxena, flota en riba da auga, pero na percepción humana é unha imaxe totalmente apocalíptica, contra a natura, ver o mar ardendo. E aí hai que recoñecer a temperanza, a capacidade de comunicar, que é difícil en tempo de catástrofe, que tipo o alcalde da Coruña naquela época, Paco Vázquez. Está nas antípodas do meu pensamento, pero aí estivo ben. Dixo esas palabras para a historia, xa me río. Dixo iso de había que calmar a poboación, pero claro, o lume estaba carón das casas, dixo, coruñeses, coruñesas, tranquilos, el humo se va para Ferrol. Sí, de eso sí que me lembrabas. E o carallo, non nada. Tranquilos. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario, todo isto na biografía, na nosa biografía contemporánea. E aquí ao lado, a plataforma petrolífera máis grande do planeta Terra decidiu soltar amarras e aparcar en doble fila en riba da Ponte das Pías, pero aparcou mal, que atronzou. Falamos do Discovery Enterprise, que xa era coñecido como o Interpías. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario. Que é moito, non? E todo por qué? Porque estamos nunha sociedade que non sabe nada do mar e, por tanto, non hai seguranza marítima, non unha presión social nese respecto, as decisións tomanse en Madrid. Este efecto especial superou o cine e o internet, porque tivo unha dimensión odorífera. Unha montaña de basura, perdón, vou falar con propiedade, unha montaña de merda caeu en riba do océano e levou a vida dunha persoa. Falo do vertedoiro de Bens. Recordades que caso tan terrible? Aquel señoriño que estaba limpando no coche e lambeu nesa lingua do demo. Nunca máis encontrou o cadáver. Aí descubrimos as mascarillas moito tempo antes de pandemias, etc. Pensábamos que non podía parecer nada máis terrible e chegou o Prestige. Co que significa o Prestige? Porque o Prestige foi a morte do océano. Acabo de dicilo antes, en todas as literaturas, o océano, o mar maior, é sinónimo de morte. Pero non morte como destrucción, sino como o alén, o máis alá, o que o ser humano nunca poderá entender polos camiños da razón. Eso que estudamos no instituto. Coplas a la muerte de mi padre, de Jorge Manrique. Nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que es el morir. Era o lugar dos misterios da illa de Santo Amaro Navegante, de San Brandán, a Chalcitellantes, Trecenzonio, a Solsticiones Ínsula Magna. Pois o Prestige significou a morte do mar. A mala acción do ser humano provocou esa inmensa marea negra dende as costas de Portugal a Francia. Por certo, nestas rías non entraron, verdad? Non entrou o Prestige. Non entrou o chapapote do Prestige. Non, así é importante. Por que? Por casualidade, non? Bueno, que sorte temos? Non foi casualidade. Que mal se escribe a historia? Porque a agrupación de mariñeiros de Baixura, guiados por Luís do Pico, esperaron que coñecían as correntes, esperaron o chapapote e puxeron os medios para impedilo. O que pasa é que ninguén se acorda, nesa épica, dos mariñeiros de Baixura. Ben, o Prestige foi algo absolutamente unha auténtica hecatombe. A mala acción do goberno español que transformou un accidente nun barco nunha catástrofe ecolóxica sin precedentes, con esa decisión terrible de mandar o barco contra os elementos. E a quen quixeron facer culpable de todo? A Mangouras. Claro, pobriño, non? É unha historia moi tenra de Mangouras. Un señoriño tiña 70 anos, estaba xubilado, pero os fillos querían, na illa de Icaria, querían poñer unha axencia de viaxes. Dixeron, papá, me foi unha última viaxe e tal. Vale, pois por vos. Entón, iba a facer cartiños por fillos. E converteuse el, houve un accidente, deu aviso e buscou refuxo. Fixo o que todos, o gremio da Mariña Mercante, dixo que había que facer. E acabou esposado. Pobre Mangouras, as augas ficaron mouras. É que houve un grupo chamado
Os homes sin medo que lle fixeron unha canción. Foches loitare contra os elementos en alta mare, pero na Galiza os elementos viven en terra tan contentos. Ben, o Prestige, diante da morte dun océano, descubrimos que só houve un antídoto. As persoas, apañando con humildade infinita chapapote na ribeira e na rúa, berrando nunca máis. E creamos ese modelo de manifestación dos galegos e das galegas. Firmes na nosa reclamación, pero con alegría e con creatividade. Nese momento, Europa toda descubriu que había un país, Galiza, na fin do mundo, que era o representante da dignidade do mar. Algo realmente maravilloso. E como explicar esa vehemencia colectiva? Pasaron os anos e ímolo esquecendo. Pois isto quero explicarlo con un conto, que non é conto, que me contou Kiko Cadaval, que lle contou o da pulpeira de Melide, que é unha pulpeira que está ao lado da estación de Tres da Coruña. O Deportivo da Coruña está mal. Agora temos un pouco de esperanza, pero estivemos moito peor. Lembrades a longa noite de Pedra, que temos un experto no mundo deportivista, 17 anos en segunda división. Chegoulle ben. Ata que se queimou o meigallo aquela vez que o volume no estado de Riazor e todo isto. Entón, un grupo de rapaces, o Deportivo a ascender a primeira, e a xogar a Madrid contra o Real Madrid. Nunca tal se vira. Non existía nin Riazolbús, ni nada deso. Alugaron un autobús e tiraron para Madrid. Non ian excitados, ian o seguinte. Iban levitando. Saín da Coruña, flipa, neno, imos a Madrid, que non, chorbo. Bueno, chegan a Betanzos, tremendo globo. Buah. Chegan a Lugo, tremendo murallón, que non. Chegan ao Bierzo, Prada a tope, guau. Chegan a Astorga, calaron todos. Sí, calaron todos porque o seu silencio era o desacougo diante dunha nova xeografía que nunca viran e non eran quen de entender. A meseta castellana, kilómetros e kilómetros absolutamente chairos, sen árbore ninguna. Entón foron así, calados, en tensión, intentando analizar os feitos, 20, 30, 40, 50 kilómetros, até que por fin un veterano decidiu pronunciar unhas palabras para a historia. Dixo: flipa, neno, aquí todo o día hai marea baixa. Pois esa foi a revolución cívica dos galegos, que fomos quen e das galegas, que fomos quen de levar o mar ao centro das conciencias de toda Europa. E é un patrimonio maravilloso que temos que reivindicar. E fixémoslo dunha forma en colectivo. Neste tempos de tanto individualismo, de inteligencia artificial, de competitividade, o poder do colectivo, que é o mellor da nosa cultura. Pero claro, xa levo media hora e ainda non falei de... En esa descoberta de subir ao alto da torre e ver que existe outra realidade que non nos conta, pois foi o que moveu a nosa acción, principado no barrio, diante do que acontecía naquele momento, que dicían que na música o galego non valía para rock and roll, que na Coruña ninguén falaba galego, que os nosos pais todos viñeran da aldea. Algo tan obvio, non? Como que os teus pais viñeron da aldea, parece que non existe. E faise esa fronteira entre o rural e o urbano. Un mito tan mentireiro que está totalmente asumido e que condiciona tanto a nosa realidade. Xa de entrada, o desprezo pola palabra aldea. É que eu non coñezo ninguén que diga eu son do urbano. Non son do rural, eu son da aldea. Na aldea, na miña aldea dos meus avós, en Figueiroa teño nome, son Xurso da Casa da Brexa. Pero mirade como funciona ese mito totalmente, ou ese arquetipo totalmente asumido, que parece neutro, que funciona ata para definir o Partido Popular, os da Boina e os do Birrete, pero que totalmente interesado. O rural e o urbano, como dúas realidades de dimensións totalmente distantes. A cidade é o dinamismo, a acción, o movimento. O rural, a aldea, a tranquilidade, o sosego. A cidade, o futuro. A aldea, o que esmorece. A cidade, o castellano. A aldea, o galego. Unha forma de condicionarnos dunha forma absoluta. Nos negámonos a iso naquele momento e fixemos un grupo, os diplomáticos de Monte Alto. E simplemente o único que fixemos con ese grupo, en vez de facer o pop de provincias, que era unha copia do que se facía en Madrid, que era unha copia do que se facía en Londres, decidimos poñer en valor as músicas que teníamos na casa. Simplemente iso, coñecíanos a todos, acordaste de Guni, de Rómulo, non é mentira, éramos rapaces de Zaleta.
Dixemos, vamos a poñer en valor o que temos na casa. Entón, claro, Guni era heavy. Tiña un conxunto que lle chamaban Atila. Ensayaban unha corte de porcos ali en Monte Alto. Esperaban que mataran os porcos, mira, agora o que valen por aí os pisos, non? Esperaban que mataran os porcos e entraban os heavies, pero aquilo seguía cheirando a porco que penetraba. Pero que pasa? Que os seus pais eran da aldea, eran de Aranga, da parte de Ferrol, entón a mí gustaban as cancións en xeves, veña, demostremos a nosa cultura musical. 1, 2, 3, sí, pousa, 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 non me toques, esas palmas, por favor, que estamos aí un pouco entupidos. Ai, pousa, pousa, sí, non me toques naquela cousiña. Cultura musical, outra vez. Pousa, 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 non me toques naquela cousa. Ai, la, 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 la. Pousa, pousa, siña, non me toques naquela cousiña. Logo estaba Rómulo. Rómulo era seguidor dos chichos e dos chunguitos. Como nos gustaba, vamos, esas palmas. Carmen, Carmen, voy a tener que emborracharme. Carmen, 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 porque si no nunca voy a hablarte. E estaba ali na Rúa do Touro, e diante de Zaleta, con Moriles. Se acorda de Moriles, Marisa? Moriles era un calorro total, e entón sempre quedaba, digo citas concretas, con Carlos el hippie, con tal para cantar para dos chichos dos chunguitos. Pero que pasa? Que os seus pais eran da parte de Viveiro, de Chavín, onde está o famoso eucalipto tan grande. E que se escuitaba na casa? Que cintas había no coche? Música grande, ranchera mexicana. Vamos. Aquellos tiempos, esas palmas, aquellos tiempos que viviste junto a mí, aquellos tiempos que tu amor fue para mí, a tu inocencia me confié y en tus encantos me rendí. Si yo supiera que te iba yo a perder, te hubiera dado yo a beber. Ese coro, agua del pozo de la Virgen Mexicana, para que aprendas a querer. Otra vez, agua del pozo de la Virgen Mexicana, para que aprendas a querer. Este coro. Somos un pobo de artistas. Que cultura musical temos? E logo estaba eu. Claro, eu estaba co tema da Claro, un neno de 11 anos cargando area para as obras, pero tivo tan boa sorte de que un medio irmán, a xente de Perillo, daqueles anos 20 do século pasado, de Sada, de Redes tamén, marcharon moitísimo, máis ben para Cuba, marcharon moitos para Nova York. De Redes algún tamén. Claro, moitos para Nova York. Pois el tivo a sorte de que un medio irmán envioulle dende Nova York cartos para comprar un clarinete. Entón, deixou de ser peón de construcción e fíxose músico. E cando traballaba na radio, en Hilo Témpore, tiven a sorte, por un contado que nos saliu, de facer un programa de radio galega, con música en galego, desde Nova York. Leváramos, xa choveu, levábamos unhas cintas casés, e fixemos ali. E era unha emisora hispana, e entrou unha chamada, emocionantísimo. E a primeira chamada que entrou ali en Nova York foi unha señora que dixo: arde Perillo, fumeja Montrobe.
Fuá, neno, foi absolutamente maravilloso. Bueno, entón, fixose músico, primeiro empezou a tocar nunha música, ou seja, nunha formación humilde que había ali, que éramos Canosa de Dorneda, e logo fundou co seu primo Lolito unha orquestra con tanto vento que hai que escoitala con bufanda. Eso decía o seu cantante por excelencia, Sito Sedes. Falo de Os Satélites da Coruña. Wow! Entón, que fixemos? Veña, vamos, hai que satélites, hai que cantar. 1, 2, 3... Así fue que empezaron papá y mamá tirándose piedritas por la ventana. Así enamoraron papá y mamá y ya somos 14 y esperan más tirándose piedritas y una quiña. Así fue que empezaron papá e mamá. Outro día falamos dos satélites, porque senón non dou chegado ao rego, non? Entón, puxemos en valor esas músicas e fixemos os diplomáticos de Monte Alto, que, home, que nos foi bastante ben. Dicían que na Coruña era imposible que un grupo que cantase en galego que foi bastante ben, cruzamos a Ponte Pasase, logo descubrimos que había por toda Galiza grupos parecidos a nós que cantaban en galego e foi cando fundamos o conto este do Bravú, porque os escornabois que estaban en Lourenzá non sabían dos impresentables que estaban en Vimianzo, os impresentables non sabían do Caimán do Río Tempo, en Tareas. Todos coñecíamos a Manu Chao, a Mano Negra en París, o Fermín Muguruza, a Nego Gorría no País Vasco. A incomunicación, a proverbiar en comunicación que temos dentro deste país. Entón, comezamos a aprender historias bonitas, andas polo mundo, empezas a encher o ollo. E como apañei bastantes historias bonitas, pois tive a sorte que me chamou Antón Reis, xa estou chegando ao rego, por facer ese programa Galicia, sitio distinto. Entonces, grazas a compañera de Enrique, hai un señor que en Bouza Redonda, sabes onde queda Bouza Redonda? Que ten experiencias paranormais e contactos cos extraterrestres. Bueno, vou falar con ele. A verdade é que, Ramiro, eu ia un pouquiño cheo de medo, cheo de medo. Eu vou me encontrar con un tipo excéntrico, sabe Dios. Fui ata a súa casa, parei, petei na porta, e dixen, mire, Ramiro, chámame Xurxo, veño da televisión galega para un programa, e dixo ele, xa sei que ias vir pola miña casa. Estábame esperando. Wow! Ele era un sabio, unha persona que tiña unha percepción, unha persona, por outra banda, absolutamente educada, sobria, modélica, cun trato, ia dicir exquisito, pero exquisito, eso en portugués sabes que significa outra cosa, un trato de unha educación grande e ben formado. Pero ele tiña a súa percepción da realidade, era máis grande, tiña experiencias moi profundas. E dos experiencias publicounos un libro que se chama El heredero, Memorias de un precursor, escrito en verso. Porque temos aquí grandes autores que saben que hai coñecementos grandes que só se poden transmitir pola poesía. Pensamos na Rerum Naturam de Lucrecio, por exemplo. Estou mirando por aquí para Tizón, que sabe moito destas cuestións. Escribiu en verso. E el, avanzando, buscando, chegou á conclusión de que era a reencarnación de Nietzsche, filósofo alemán. Dicir que excéntrico, non? Non, pero ele empezaba a ler a Nietzsche e decía, cajo no Nietzsche de Dios, que coincidencias ten comigo. Pero este Nietzsche é o demo, como coincide co meu pensamento? Que fenómeno. Pero hai un problema, que eu supero, que eu son mellor ainda que el. Entón chegou á conclusión, ele era a reencarnación de Nietzsche. E presentábase públicamente como a reencarnación de Nietzsche. Pero xa chigo, pero non como unha persona excéntrica, fora do rego, non, con sobriedade absoluta. Foi ao programa de Sitio Distinto, expuxo a súa tesi, etcétera, etcétera. E logo, claro, el cando publicou o libro, provocou, por certo, o libro poñía a Carmiña, unha mujer humilde que sigue creyendo que soy el mejor en la cama. Porque volvemos aos clásicos, todo depende, cal é o Deus máis poderoso? Amor, Eros, é a forza verdadeira que move o mundo. Pero ele dicía que cando publicou este libro foi inevitable, provocou unha liberación grandísima de enerxía, tan grande que foi a causa daquela sequía, daquela seca que houve en Ferrol hai uns anos, sabemos, hai 20 anos. Tivo que poñerse en bañador e facer unhas oracións e conseguiu, facer unha serie de responsos e conseguiu que traer a chuvia. E logo tiña unha dor no corazón.
porque xente tan visionaria, tan sabia, tan poderosa, ten que controlar o seu poder, porque pode provocar danos colaterais. Neste caso, el dicía, a mí o único que me doe foi ter matado a Carrero Blanco. Porque a mí ni me caía ben, ni me caía mal. Pero non fun quen de... Claro, non me medín. Que pasaba? El traballaba... Conhecíanos outro día, que traballaban a estar en Bazán. Traballaba en Bazán dá moito de sina para a cultura galega. E tiña un xefe, palabras textuais, cabrón, ruín, que os estaba sempre chuzando. E ele intentaba conterse, pero outro parecía que xa facía mantenta. Chuza no outro, tal. Un día non aguantou máis e dixo: oxalá morras ti e todos os teus xefes. E efectivamente, aí un pouco este colleu un cancro e morreu. Pero que lle pasaba a este? Que era do Opus Dei. E daí un pouco morreu o xefe do Opus Dei. De quen falamos? De Carrero Blanco. Non quededes na parte excéntrica ou na anécdota. Quedemos nesta figura tan interesante. O libro telo ti en propiedade. O probablemente este aquí nesta biblioteca de Maniños. É moi interesante. Esa poesía primeira onde non chegan os límites da razón, un coñecemento máis profundo, máis intuitivo, que xa non se pode construir con esa dinámica racional da linguaxe, que en principio é a prosa, e abre a outros elementos que é a poesía. Esta era a miña reivindicación. Eu creo que debo de ir rematando. Ahora volvemos a cantar os pregóns, pero esa idea central, e por eso é tan bonita, non? A radio, e por eso moito o que facedes, iluminar a realidade, poñer en valor as teóricamente pequenas historias que son maravillosas. E aí descubrimos que frente a esa visión tan xerárquica do mundo, a cultura que se produce en altas instancias, en Hollywood, e que nós somos unha copia, que logo pasa pola Avenida de Madrid, somos unha copia, non, que nós somos protagonistas e temos capacidade para cambiar a nosa propia realidade. Iso observeno tamén en sitio distinto. E outro día fixemos unha celebración que foi a Cucomanía. Vos lembrades a charanga do Cuco de Velle en Ourense? Aquelas cintas tan humildes que se compraban nos bares. Ben, hai un filósofo, non, un profesor e musicólogo brasileiro, chamase Wisnik, que di que en materia de cultura todo o planeta Terra é periferia, dito a portuguesa, do que acontece en Estados Unidos. Agora as cousas están cambiando porque vemos tamén o pulso creativo que hai no Oriente de lonxe, por exemplo, xa non en China, sino sobre todo, por exemplo, en Corea. As películas fanse en Hollywood. É o cine que realmente que nos interesa, o cine americano. A música son producións que chegan de ali, mesmo a literatura. É dicir, estamos aí, os Paul Austers e todos estos, non? Excepto Brasil. Brasil é un país continente con unha cultura tan viva, tan vizosa, que todo o que chega a Brasil inmediatamente convértese en brasileiro. E eu digo, Brasil é Ourense. E vou demostrar. Inda que Ourense sexa un desastre en outros contidos, como por exemplo pode ser a política municipal, é unha antena dimensional que contacta coas estéticas do planeta Terra e convértese inmediatamente en ourensás. A changa do Cuco de Velle tiñan un hit que seguro que coñecedes, inda que non xamos de Ourense, que é a súa versión do San Benitiño. San Benitiño do ollo redondo. Eles como cantaban? Pero como cantaban en Ourense? Se vas ao San Beniti, hai que dicir, dudua, vale, vamos, 1, 2, 3, 3. Se vas ao San Beniti, dudua, se vas ao San Beniti, dudua, se vas ao San Beniti, Benitiño, non vayas o de pare, dudua, ese duar, vayas o de pare, dudua, non vayas o de pare, de paredes, que hai outro máis milagre, outro máis milagre, dudua, que hai outro máis milagre, milagreiro. Se vas ao San Beniti, tú non vas. Se vas ao San Beniti, eu non vou. Se vas ao San Beniti, ai, mi madre. En ese momento, hai que ser de Ourense, poñen o copo de viño na cabeza e empezan a bailar. Ai, la, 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 esas palmas, vamos. Ai, la, la, la. La, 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 la. Forte. La, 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 la.
Ai, la, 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 la. Esta é unha canción tribal. Quer dicir, contas os dous de Ourense e van cantar esta canción. E xentena como atávica, como que está, como diría Brís de Taramancos, na urdime máis fonda do seu ser. Pero quen compuxo esta canción? O señor Claudio Cuco de Velle. Hai que dicir que o Cuco era un señor nunha aldea que estaba ao lado, na palleira da casa, fixo un mostrador, puxo, para vender o seu viño, puxo unha diana, pintou unha diana, e cando empezaron a zoupar co mazo do bombo na diana, aí empezou a charanga do Cuco de Velle. Quen a fixo esta canción? O Cuco de Velle? O señor Claudio? Non. Quen a fixo? O señor Alberto, que tocaba ben o clarinete, da Orquesta Alborada? Non. O señor Meiga, que era un gran pianista? Non. O inglés que sai na portada? Non. Esta canción, originalmente, fixo un cantante italiano chamado Toni Dallara. Pero Toni Dallara, campeón no Festival de San Remo. Pero que pasou aquí? O Toni Dallara fixo unha canción que se chamaba Norma. Yo voy a quererte a ti, yo voy a quererte a ti, Norma mía. A canción entrou na palleira, sendo Norma, e saiu sendo Se vaso San Beniti, dudua, se vaso San Beniti, dudua, se vaso San Beniti, Benitiño. Isto que é? Isto é unha factoría de creatividade, de talento. A changa do Cuco de Velle. Pero claro, eso nunca será ningún suplemento del País, ni ningún programa, no vosso sí, de Radio 3 falando de músicas emerxentes. Por qué? Porque foron uns señores nunha aldea. Pero o talento é infinito, é grandioso. Outro día fixemos a Cucomanía, xuntámonos ali en Velle, convocatoria boca ao ouvido, e cantamos o repertorio do Cuco de Velle de arriba a baixo. Foi maravilloso, veo xente de toda Galiza, dende Tino Vaz, esa voz profunda que cantou na roda, a Manolo Maseda de Burela. E logo tiñan outro hit que tamén seguro que vos soa polo menos, que era O Paraguas do Gosé. Verdade? Vai, me lo cantara, que hai que decir. Porque digo do Gosé porque non sabía, o Cuco viña de moi atrás, e non tiña o sonido fonema J, non decía Xosé, decía Gosé. Vai, 1, 2, 3, 3. E o Paraguas do Gosé, do Xosé, do Xosé, é un paraguas moi malo, do Gosé, do Xosé, si le caen 4 gotas, Do Xosé, ya se le humedece el palo, do Xosé, do Xosé, y es por eso una mulata, do Xosé, por moi mollada que este, non se poría debaixo de onde macho do Paraugas do Xosé. Veña, e o que meu é teu, barabara, e o que teu é meu, barabara, que eu non quero que vayas dicindo que tumba que dalle, que tal que sei eu. Veña, coro, vamos a... E o que meu é teu, taratatata, e o que teu é teu, la, que eu non quero que vayas dicindo que tumba que dalle, que tal que sei eu, barabara, que tal que sei eu, barabara, que tal que sei eu, barabara, que tal que sei eu. Un aplauso a Cuco de Velle. Creatividade suma. Somos unha factoría de talento. E que pasaba aí nesa palleira? Había tanta xente que cortaban a estrada. Contábame un amigo, Ico, que ele con seus pais tentaron un par de veces ir de excursión de fin de semana porque non se podía pasar, todos se quedaban ali. A xente maior bebía viño, o viño da casa, o viño do país, e a xente nova vivía Fanta, non vivía na Fanta. Pero esa xente aprendeu, e colleu a técnica do Cuco. Entón este rapaz en concreto, colleu andando os anos, colleu un libro de Eduardo Galeano, Las venas abiertas de América Latina, e leu: licor de las verdes matas, tú me tumbas, tú me matas. Aplicoulle o proceso da cucomanía e transformouse en licor do negro café. Esas palmas. Que me tumbas, que me matas, licor do negro café.
Fasme andar a 4 patas, licor do negro café. Quen che pode decir non? Licor do negro café. Deixame poñerme en pé. Publiquei isto nun artigo, contei esta historia, e inmediatamente, xa, unhas horas despois de sair publicado, chamoume Rafael, que é o irmán de Ico. Nunca vi unha persona tan enfadada comigo. Sí, porque díxeme, estaba entón desagradable, díxeme, no, por favor, cando publiques algo, documentate ben. Porque isto nin che fai ben a ti, nin nos fai ben a nós. Estarnos desprestixiando, denigrando. Pero claro, estaba pálido, non? Pero que aquí fixen tan mal? Que poden contar tan mal? Home! Dixeches que xente nova tomaba Fanta e nos tomábamos Mirinda. Pero retranca Ourensá. Agora sí culmino a miña intervención con esa idea. Que bonito andar polo mundo, aprender historias, compartir e descubrir que, efectivamente, volvo ao comezo, na realidade hai feitos moi oscuros, moi duros, pero tamén hai cousas maravillosas. E temos que retroalimentarnos, aprendelas para cambiar esa realidade. Ia pedirvos que cantásemos todos os pregóns, pero non, solimos cantar o das parrochas, que me gusta moito. Veña, 1, 2, 3... Parrochiña viviña. Tengo que cantar ben porque vai quedar como jingle, xa, non? Veña, 1, 2, 3... Parrochiña viviña. Outra vez. Parrochiña viviña. Última anécdota, permitidme, que conclúe todo. Unha vez, falando de parrochas, tiña que facer unha reportaxe sobre os percebeiros, porque tamén traballei, fixen colaboracións en prensa. E claro, chamei a Corme, aos amigos de Corme, xa estaban fartos de que falen da épica dos percebeiros, non sei que, non sei canto. Chamei a Cedeira, cariño, por aí. Estaban fartas de falar de percebes. E dixeme un rapaz, pero ti es parvo, Xuxo. Aí na Rúa da Torre, onde esti, nunha travesa, en Miguel Servé, estaba o Tolín, onde paran todos os percebeiros da Torre de Hércules. Efectivamente, era parvo, ao lado da miña casa. Xente que coñecía de vista, pero que nunca me paraba a pensar que eran percebeiros. Entón, coñecín a un sabio, Milucho Mariñas, que sabía os nomes das pedras todas dende Corrubedo a Avilés. Un sabio absoluto, foi o que me ensinou, que veime con unha ínfima parte do seu saber, eses nomes das pedras da torre. Por iso síntome unha persona máis culta. Pero tamén había 2 rapaces que ao principio non querían falar moito, e logo se cadra, falaron demais. Decían que están apañando percebes nunha pedra que chaman a Rabaleira, por fora de Punta Arminia, nunha situación alegal, por non decir profundamente ilegal. Estaban en veda, non se podía. Pero, en fin, non temos agora en consideracións morais, hai que co conto para adiante. Estaban ali apañando no percebe e de súpeto pasa por enriba deles un helicóptero. Aproveitome deste efecto. Nada, neno. Estamos en veda, o helicóptero da Comandancia de Marina xa nos viu, vai nos querer un paquete, hai que liscar. Estaban marchando, pero estaban traballando unha piña de percebe tan bonita que con un golpe máis de ferrada xa levaban. Aguantan un pouco máis e pasa o helicóptero. Hai que marchar, imos acabar no caldeiro, vai ser unha multa de moito jiribillo, pero un golpe máis e xa levaban, así que aguantaron para ese último golpe e volveu o helicóptero, pero non pasou. Quedoulles na vertical, peiteándolles as guerellas. Claro, aí xa tiraron con todo, saíron correndo cara arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Pausa valorativa. Viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña, e pensade que imaxe tan pintoresca por realizador madrileño ver unha torre. Foron ao Tolín, ao bar onde paraban sempre, que dixen antes, eses bares de antes que tiñan a televisión en riba da porta. Para que? Para que non se podes ver os partidos dende fora. Se queres ver o partido de fútbol hai que entrar. E conforme entraron pola porta se dixeron, que guapos saístes na televisión. Por iso se trata, que as historias humildes saen na televisión, como xa están saindo nesta radio maravillosa, en este festival que nos dá tantas alegrías, por menos para min. Veña, un aplauso para todos nós, e continuade facendo boa radio que nos dá tanta vida e tanta alegría. Muchísimas gracias.